Hoxe, de novo, para manifestar a nosa repulsa e a nosa dor polos lumes que asolan a nosa terra, para preguntarnos e preguntarlles aos que gobernan cantos seres sentintes han de perder a vida, cantas hectáreas máis deberán arder antes de asumir a situación de emerxencia, antes de levar a práctica as accións necesarias para protexer o noso fogar, o noso sustento, que é a terra que pisamos, que son os bosques que nos protexen e nos maravillan. Non podemos seguir tolerando esta inoperancia interesada na que o beneficio duns poucos sexa a máxima moral, na que a herdanza dos nosos ancestros e ancestras sexa devorada pola codicia dos imbéciles e escuros. Por iso vimos aquí, para preguntarlles onde estaban as medidas de prevención dada a situación climática que padecemos. O pobo vigila, o pobo está atento, denuncia e comunica, pero a impotencia cunde ante o desmantelamento das brigadas, a non sustitución de baixas e xubilacións, a infrautilización de medios que quedan parados nos garaxes. Onde está o plano de prevención e emerxencia? Onde e cando as reunións dos distintos forestais para reflexionar sobre os erros, mellorar a operatividade e coordenar o funcionamento dos propios medios? Aquí estivemos o ano pasado, no que especialmente a nosa provincia foi a máis afectada de todo o Estado, con perdas de centos de millóns de euros, na que foron arrasadas zonas de alto valor medioambiental, na que aínda se está a esperar polo plan de recuperación e restauración das zonas afectadas. Hoxe está a arder un dos bosques atlánticos máis importantes de Europa, no que a beleza e a abundancia de biodiversidade era espléndida, do que da súa generosidade se nutría toda unha comarca, un paradiso que a terra nai tardou en esculpir miles de anos e que nunhas poucas horas desapareceu debido aos intereses duns poucos e a inoperancia dos seus cómplices. Cómplices, sí, por desmantelar a base do queixeiro e non facer acudir as brigadas a tempo. Eses son vostedes, o goberno galego. Vostedes están incursos nun grave delito de negligencia criminal. Ou é que todas as persoas que compoñen as súas consellerías con competencia no tema non houve ninguén a quen se lle ocorrese elaborar un protocolo de actuación en casos como este? Parece que lles dá igual. Semella que a terra que pisamos e nos sustenta lles trae o pairo. O seu deslexio notamos noso. Por iso exiximos responsabilidades civis e penais, a demisión dos responsables, sí, pero iso non é dabondo. Deben pagar polos delitos cometidos, tanto os autores materiais dos feitos, eses criminais que prenden lume a nosa terra, como aos membros da administración que deberían facer o seu traballo e non o fan. Son cómplices absolutos da traxedia ecolóxica na que nos sumimos. Compre ter os ollos ben abertos e mirar ao redor deste asunto. A quen beneficia o lume? Queimar as fragas do Eume e rebaixar o seu grande valor natural beneficia moitos intereses. Proxecto de celulosa nas Pontes. Precisa dun área de eucaliptos próxima e as fragas do Eume son unha zona húmida onde terían un gran crecemento. O sector madereiro leva anos comprando parcelas na zona. 2. Plano de restauración da mina das Pontes. Segundo o proxecto, é imposible evitar as filtracións de carbón e metais pesados que producen contaminación continua no río Eume. Ao ser un espacio protegido tan valioso, hai posibilidades de que haxa que pagar elevadas sancións. 3. Minas de Andalucita. Proxecto mineiro dunha empresa de capital inglés e surafricano ao carón das fragas do Eume que provocaría un grande impacto neste espacio natural. 4. Proxecto de novo encoro no Eume. O aproveitamento hidroeléctrico do Eume para Endesa vai camuflado no financiamento
da clausura da mina das Pontes. Pero nós, a población civil, sabemos organizarnos. Este luns, 2 de abril, ás 20 horas, constituirase a plataforma pola defensa das fragas do Eume, en Pontedeume, para exixir responsabilidades penais e políticas por este magno desastre. Estamos na rúa e seguiremos estando. Por a verenda das Penas en Carballera de Avia, por Venceáns no Parque do Surés, por Arbolado de Pitón en Vilamarín, por San Paio de Araúxo en Lobios, por Armental na Peroxa, por Monterrey en Berín, por San Millán en Cualegro, por Baños de Molgas, por las fragas do Eume. Estamos con vos. Non esquecemos, non perdoamos. Conselleira de Misión,